O reparto de puntos no Manuel Anxo Cortizo non resolve a situación nin do Lalín nin do Racing de Ferrol, que despois da abultada vitoria ante o Pontevedra non foi quen de superar o pechacancelas. O resultado puido ser outro se este gol de Camate no minuto 12 subise o marcador. O dianteiro remata un balón á saída dun córner, pero o colexiado, a instancia do xuíz de liña, decide anular o tanto por fora de xogo. O que pasa é que o noso porteiro sale e queda só un home entre o balón e a portería, que é un defensor noso. Ten que haber dous para que realmente non fora. E o que son as cousas, apenas 5 minutos despois, o equipo do Deza logra o seu gol nunha xogada de estrategia. Nacho remata libre de marca no primeiro pau e adianta o Lalín, que incluso dispuxo de outra oportunidade nos pés de Rubén 10 minutos máis tarde. O Racing reaccionou e dispuxo de varias ocasións antes do descanso, como esta de Ernesto. Na segunda metade continuou o acoso á portería do Lalín. E aos 17 minutos do segundo tempo chega o empate. Logo dunha moi boa combinación dos ferroláns, Rubén Pérez envía o balón ao fondo da portería, colocando a igualada no marcador. Buscou a vitoria o Racing ata o derradeiro minuto do prolongado desconto que concedeu o árbitro, pero sen éxito. O punto sérvelles aos ferroláns para subir un posto na clasificación, mentres que o Lalín segue na última posición con 8 puntos e unha soa vitoria. Eu penso que, se o viu, sería fora de xogo. Evidentemente, se o Racing se adianta con ese gol, o partido o hubiésemos tido prácticamente complicado. Tengo muy claro que esa es la idea, que para ganar al fútbol hay que intentar jugar bien y hacer las cosas bien y en ese camino estamos. Llevamos 2 partidos buenos, trabajando bien y no estamos teniendo algo de suerte, aunque hoy era un rival muy difícil y yo creo que el empate lo podemos dar por bueno.